Que pensaríades se vos digo que unhas células do noso cerebro actúan como gardas civís de tráfico e poden estar involucradas na obesidade? Igual pensades que estou tolo, pero o certo é que disto trata a miña tese doutoral. No meu grupo de investigación estudamos a obesidade, un dos grandes retos sanitarios mundiais na actualidade. Como sabedes, prodúcese cando inxerimos máis enerxía da que gastamos. Pero sabíades que certas células do cerebro poden influir neste balance enerxético? Os protagonistas do meu estudo son os tanicitos. Son unhas células gliais descoñecidas que actúan como gardas de tráfico. Non o digo por estar nas rotondas facendo controles de alcolemia, senón por localizarse no terceiro ventrículo cerebral controlando o tráfico de sustancias, como metabolitos ou hormonas, dende o sangue cara ao cerebro. Están situadas nun punto clave, unha especie de aduana cerebral. Para saber se os tanicitos regulan o balance enerxético, o que fixemos foi modificar xenéticamente estas células para ver as súas consecuencias metabólicas. Inxectamos uns virus no cerebro de ratón que inhiben especificamente un xene nos tanicitos, cal? CPT1A, un xene relacionado coa oxidación de ácidos graxos. Para que vos fagades unha idea, é como se ao tanicito Garda Civil lle eliminase esa lanterna de tráfico. Cal foi o resultado? Os ratos coa modificación xenética nos tanicitos engordaban máis, presentando un menor gasto enerxético, menor actividade locomotora e unha tendencia a menor termoxénese. Algo estaba fallando no seu sistema de control enerxético, debido a un desaxuste na aduana cerebral. A maiores vimos que estes efectos estaban relacionados coa leptina. A leptina é unha hormona que se encarga de dicirlle ao noso cerebro que temos suficiente graxa e non precisamos comer máis. O que fixemos foi tratar os dous tipos de ratos con esta hormona e comprobar a súa función. Observamos que a modificación dos tanicitos insensibiliza aos ratos fronte á leptina, é dicir, esta hormona non cumpre a súa tarefa de reducir a inxesta de alimento. Como conclusión, os tanicitos regulan o balance enerxético a través do xene CPT1A. Pode que estas células nunca che poñan unha multa de tráfico, pero igual si te fan engordar uns quiloños. Este descubrimento amplía a nosa comprensión sobre a obesidade e establece aos tanicitos como dianas terapéuticas de cara a novos tratamentos. Moitas grazas.